Avanza a primeira futgal con duelos de interese. O Unión visita o Campo Lameiro e o Abanqueiro ao Ribadumia. O Valiño recibe ao San Martín e a Esteirana ao Paraíña. Todos co obxectivo de facerse cos 3 puntos. A primeira futgal vivirá esta fin de semana a súa 28ª xornada e hai aínda moito en xogo. Restan 7 encontros para finalizar a campaña e os equipos da comarca están inmersos na loita por conseguir os seus obxectivos. O Unión mantense no terceiro lugar do grupo 5, polo que segue en postos de promoción, pero a derrota sufrida a pasada fin de semana acurtou a súa diferenza co cuarto, o Cordeiro. Agora só o separan 6 puntos, polo que os rianxeiros precisan gañar o domingo ante o Campo Lameiro. Os vermellos, sabedores dos erros que cometeron ante o Ribadumia e que os levou a perder o encontro, sairán coa súa proposta clara ao verde da chanciña para regresar á senda da vitoria. Non será un encontro doado, xa que os locais son sextos e encadean 3 derrotas seguidas, a última precisamente ante o Cordeiro, xeira que queren frear. O domingo ás 6 da tarde, Campo Lameiro e Unión veránse as caras na chanciña por 3 importantes puntos. O Abanqueiro necesita sumar para seguir lonxe do descenso. Os da Charca son agora mesmo 13º ao ter 26 puntos, 5 máis que o Amanecer, que marca o descenso. Os boirenses teñen que frear a súa xeira de 4 derrotas seguidas, a última a vivida na súa visita ao Caldas, onde a falta de acerto condenou o conxunto do Barbanza. Este domingo afrontan unha saída complicada xa que visitan a Senra, o feudo do segundo clasificado do grupo, o Ribadumia. Os de Pontevedra amosaron a pasada fin de semana o seu poderío vencendo a Unión, e agora mediránse a un novo equipo da comarca. O domingo ás 6 da tarde, a Senra collerá o duelo entre Ribadumia e Abanqueiro. E o Valiño regresa á súa casa para disputarlle ao San Martín os 3 puntos. Os crucenses están 4 puntos por riba do descenso e son 15º, pero precisan puntuar para ascender postos e evitar posibles arrastres. Encadean 2 derrotas seguidas, a última ante Unión Dena, polo que agardan mellorar a súa defensa e a potencia ofensiva para sacar algo positivo do seu encontro co San Martín. Os vilagarciáns son o quinto mellor equipo do grupo 5, aínda que venían de empatar a 0 co Flavia. O campo de Valiño vivirá mañá sábado este duelo entre os boirenses e o San Martín, partido que arrancará ás 6 da tarde. Mentres que no grupo 2 a Esteirana apura as súas últimas opcións de salvarse, os muradáns seguen ocupando o último posto da táboa e teñen a zona de permanencia a 10 puntos, polo que unha derrota nesta xornada poría as cousas moito máis difíciles. O conxunto adestrado por Adán Vara caeu de forma dolorosa a pasada fin de semana xa que o Queixas venceu por un amplo 6-0. Os de Esteiro queren mudar a súa imaxe e deixar atrás as malas sensacións do partido no que reciben a visita do Praíña. O noveno clasificado chega en boa dinámica logo de gañar pola mínima o Camariñas. A Esteirana quere romper esa xeira o domingo no Xocholisvara no duelo que arrancará ás 5 da tarde.